Boa tarde a todos e a todas. Benvidos ao segundo foro que dende AMPAs Galegas estamos organizando baixo o lema Potencialidades do Rural. Dende a Confederación AMPAs Galegas vemos con preocupación como o ensino no rural está padecendo unha trayectoria preocupante nos últimos anos. A ninguén lle pasa desapercibido que a educación é un servizo básico que non podemos permitirnos que desapareza, nin polas nosas nenas, nin polos nosos nenos, nin pola identidade, obviamente, do noso país. Semella que ás veces esquecemos que a meirande parte do territorio galego é rural. A desigualdade entre o alumnado galego que acorde aos centros de ensino urbáns e os que están nos colexios rurais é importantísima. Tamén é certo que, de tanto vivila, esta situación vémola como unha consecuencia natural intrínseca á vida na aldea. Pero non é así, e non ten e non debería ser así. Haberá que cambiar o que o impide. Está claro que para manter a vida no rural se precisa unha discriminación positiva e un cambio importante en todos os sectores e, por suposto, no eido educativo. Precísase un plan específico educativo para o rural e non podemos demoralo máis. Este plan de futuro ten que ser elaborado pola Administración, pero nós non imos a parar a mirar como non o fai. Por iso, estamos a traballar no establecemento das bases desta demanda. Facémolo permanentemente como unha reclamación, pero, ademais, agora estamos traballando en actividades concretas como as que vos queremos presentar. Iniciamos así este foro agradecendo profundamente a todos os relatores e as relatoras que nos acompañan a súa presencia aquí. Agradecendo tamén a todas as persoas asistentes a este foro, do cal seguramente pois vamos a sacar pois unhas conclusións moi positivas para o noso rural. Vou a ceder a palabra a Fernando Lacaci, que é o presidente da Confederación AMPAs Galegas, pero antes de nada quería avisarvos que os que non teñamos o uso de palabra no momento, se facemos o favor, silenciamos os micros e así, para quen está falando, resulta máis doado porque non hai interferencias. Vale, sin máis dilación, cedo a palabra a Fernando Lacaci. Hola a todas, moitas grazas, Maica. O planteamiento que tivemos destes foros e de todo o traballo previo da realización das asembleas nas AMPAs, do desenvolvemento da enquisa que leva circulando xa unha boa chea de semanas, foi pedir á sociedade que nos informara de cal era a visión que había do rural. Calquera de nós temos unha visión específica, unha idea, unha concreción do que pode ser o rural, que seguramente se quede bastante baseada no tópico e avance pouco cara a un rural que na realidade é moi diferente. É moi diferente, dende logo, en canto a atraso, que non o ten, a xente do rural non está en ningún atraso, se acaso ten eivas, pero as eivas non son responsabilidade dos habitantes, e é moi diferente tamén en canto ao tópico bucólico agrario que sempre rodea o rural. Non? Parece que se fala do rural galego, está falando sempre do mesmo rural do que falaban seus pais, seus avós, seus bisavós, e un eternum que impide medrar dun xeito moderno. Nós sabemos que o rural non é iso. E sabemos, sobre todo, que non debera ser iso e que, además, non vai ser iso. Nos poñamos como nos poñamos e o definamos coa cartografía que a definamos. Pero por iso nos fai falta escoitar a xente. Non? Escoitar, como dicimos, escoitamos primeiro as familias, porque é a nosa base real. Logo escoitamos a poboación en xeral, quen quiso contestar a enquisa contestou, na eso non sabemos quen está aí detrás, non? É o bon que teñen as enquisas na rede. E agora queremos escoitarvos a vos, non?
nestes 4 foros, ou diría nestes 3, porque o cuarto é un foro de propostas políticas e ese sempre, digamos que unha mensaxe máis coñecida, pero ao mellor nos dan sorpresas agradables e deciden propoñernos un montón de proxectos, non? Pero, sobre todo nestes 3 foros, no que foi, neste que é e no que virá despois, o que queremos é que ter cada vez máis voces que nos digan que é o rural, que deberá ser, como podemos melloralo, cales son, en este caso concreto, as súas potencialidades, non? E en que medida podemos liberarnos do lastre de aquel rural que está predeterminado a rematar sendo a leira onde se medran as flores que queren os señoritos da cidade, non? Que pensamos, sinceramente, que é algo que xa queda moi atrás na realidade. Non pretendo falar moito máis, simplemente agradecervos a todos e a todas a vosa presenza aquí, indicarvos tamén que ten relativa importancia os que somos poucos neste mundo, neste momento, calquera xuntanza reúna pouca xente, pero de aquí van sair conclusións, van sair proxectos, van sair escritos e vamos, por suposto, a conseguir que se difundan e que polo menos non vamos a facer nada que non se teña feito, só vamos a poñer outra pedra no camiño que defende un rural distinto, pero pensamos que todas as pedras son imprescindibles. Grazas e devolvo a palabra a Maica. Moitas grazas, Fernando. Quería avisar que se me escapou decir ao principio que para unha mellor organización todas aquelas persoas que queiran participar pois, nas preguntas, nas suxestións e iso que o fagan e que pidan a palabra a través do chat para poder ser máis fácil de moderar e tampouco non interrumpir as persoas relatoras. Iremoslle dando entrada pois, ao final de cada unha das intervencións ou ao final de todo para así poder facelo, máis ben ao final de todo para poder facelo un pouco máis dinámico. Paso a presentar a primeira das relatoras, a Verónica Marcos. Verónica Marcos é natural de Guillín, Anas Nogais, é licenciada en Filoloxía Galega ou Portuguesa, secretaria de Igualdade de Unións Agrarias e, dende xaneiro, presidenta da Federación de Asociacións de Mulleres Rurais de Galicia. Sinala como anécdota que no ano 81, cando pecharon a escola unitaria, estiveron todos os nenos do pobo 3 meses de folga sin ir a clase. Anécdota significativa en momentos reivindicativos e en momentos de que tanta falta fai por reivindicar un rural digno para as nosas crianzas. Sin máis preámbulo, cando queira, Verónica. Ben, moitas gracias primeiro por invitarnos a Zademor Galicia. E, bueno, o meu pueblo chamase Nullán. Eu sempre me gusta decirlo, sempre digo de onde son. E nada, bueno, eu vou falar desde o punto de vista das mulleres do rural, porque a veces, bueno, a veces non, moitas veces é un pouco diferente a situación dos homes, porque esas desigualdades que hai entre o rural e o urbano sofren bastante máis as mulleres que os homes. Bueno, levamos demasiado tempo escoitando falar do rural como un entorno asociado a conceptos negativos, atraso económico, illamento, falta de servizos, conexións, que a ver se non me falla a min, que aquí na montaña vai mal, ou falta de oferta sociocultural. Todo un ronsel de asociacións pexorativas que a base de repetirse durante décadas e sen vontade política para revertelas na práctica, teñen levado á situación de abandono e despoboamento actual. No rural faltan cousas, garderías, escolas, servicios de atención á dependencia, atención sociosanitaria, redes de saneamento, que nos parece básico para emprender. As nosas nenas e nenos a miúdo teñen que desplazarse varios kilómetros ao día para ir a clase. Moito máis cando chega o momento da educación secundaria. Eu, por exemplo, é o meu caso, non? Quero dicir que me tuven que desplazar, vivir fora da casa desde os 14 anos, cando fui ao instituto. Moito máis cando chega o momento da educación secundaria, que era o que decía, que a veces xa tes que marchar con 14 anos ou 11, non sei como está, que da marchan agora. E cando abandonan o fogar nos estudios superiores, vas a unha cidade e a maioría xa non volven.
Dicir, eu, polo meu entorno, vexo que a maioría dos que van a facer unha carreira que sea, o máis probable é que xa non volvan. Levamos moitos anos tamén vendo pechar unidades escolares no rural. E isto é como o conto da galiña e o ovo. Pechan as escolas por falta de nenos ou non hai nenos porque as familias, e máis concretamente as mulleres, non temos oportunidade de emprego ou de conciliación. Eu creo que sempre é a falta de oportunidades, non? Non pechan as escolas non porque non hai nenos, porque non porque marcha a xente. A ver, o paulatino recorte de servizos que o noso medio rural leva sufrindo é innegable, como tamén son as carencias na cobertura digital, o que a cobertura digital se refire. Menos por datos que sacamos nós e por outros estudios que hai por aí, tamén non só nós, hai case 144 familias galegas que carecen de conexión a internet. En algunhas comarcas de Ourense ainda a porcentaxe é moito maior, supera o 65%. E, ademais, temos unha conexión, os que temos conexión de mala calidade e o dobre de cara que nunha cidade. O dobre, eu isto si o comprobei. E, ademais, agora viuse máis esa brecha viuse máis ancha co tema da pandemia, que os nenos sin clase e as dificultades que tiveron todos para recibir enseñanza. Tamén, bueno, eu non quero caer en visións negativas nin actitudes victimistas, pero o certo é que este contexto, que era o que decía ao principio, penaliza as mulleres rurais. Porque hai unha dobre discriminación por ser mulleres e vivir no rural. E non é unha percepción, hai datos. En estudios que hai por aí, falan que de cada 5 habitantes que perden os povos españois, cada hora o 63% son mulleres. Polo que todos nos conocemos, nos vemos que cando se abandona a un pobo queda abandonado cando marchan as mulleres. Son as primeiras en marchar, ademais. Masculinización e avellentamento tamén son as dúas tendencias innegables no devir demográfico do noso medio rural. As mulleres deixan a aldea porque a oferta laboral é escasa e a cobertura de servicios e asistencias. E iso penalízanos especialmente porque somos nós as que de xeito mayoritario seguimos levando o peso da casa e asumindo a responsabilidade do cuidado dos fillos e das persoas maiores e dependentes. Eso non cambiou nada. Se era antes e sigue sendo agora. Darlle a volta a isto é necesario e o certo é que xa é unha bueno, vamos a ver que é unha tendencia, non? Se votamos tamén nos sacando datos de emprendemento, vemos que as mulleres do medio rural son as máis emprendedoras e ademais comprobamos que son os negocios que máis perviven no tempo. Os seus proxectos son os que máis perviven no tempo. O 54% dos proxectos de emprendemento iniciados nos núcleos de menos de 2.000 habitantes de Galicia teñen mulleres á fronte. Unha porcentaxe que no mundo urbano se reduce ao 30%. A pesar das carencias, no noso rural nos creemos que hai talento, hai iniciativa, hai persoas con ideas e ganas de facer cousas, que hai semente. Poñer en valor eses proxectos, así como todas as potencialidades e calidade de vida que nos ofrece a vida no rural, é apostar polo futuro que queremos e merecemos. Que o mapa actual do noso medio rural penaliza as mulleres é unha realidade, pero non é menos real que nese mesmo medio rural cada día son máis as emprendedoras que dan un paso adiante para facer realidade as súas ideas, emprender ou tomar as rendas do proxecto vital que queren. Nos que, en Fademur levamos moitos anos traballando para axudarlles, asesoralas ou a veces acompañalas nos seus negocios de emprendemento. Temos, programas como Rural Activity, que, basicamente consiste en, aparte de asesoralas, acompañalas e non deixar que se veñan abaixo. Tamén, nos gustaríanos tamén que eses proxectos de emprendemento que se coñecesen e para iso temos que tender pontes no ensino. É a mellor maneira de facer visible ese traballo. Levan décadas vendéndonos a idea dun rural bucólico e ancestral sin posibilidades de futuro, fronte a unhas cidades repletas de oportunidades e calidade de vida. Nos, evidentemente, non estamos de acordo. Aínda que no rural temos vacas e tractores, pero tamén hai espacio para a modernidade e innovación. En Fademur temos proxectos moi innovadores. Por poñer un exemplo, algún
que pois que inventou unha pequena depuradora de auga con plantas, non sei se inventou, pero si aprobou, se inventou ela, pero si aprobou e funcionou. Tamén, Levano, nos somos críticas ca administración, porque, bueno, levan anos tentando, bueno, pechando escolas unitarias ou iniciativas que houbo tan estupendas como preescolar na casa, algúns somos nenos de preescolar na casa, e reducen tamén na administración todos os recursos educativos que van a modelos moi centralizados. A nos eso tampouco nos parece progreso. No rural, pola propia experiencia tamén, temos, bueno, eso, a experiencia dun ensino máis propio e persoal, con aulas non masificadas e un modelo educativo que promove e reforza os vínculos dentro da comunidade, pero tamén co entorno. Teñen que estar vinculadas. Nós cremos que o temos todo para poñer en marcha unha escola moderna ben entendida, acorde aos parámetros que aplica o modelo nórdico, que é o que está de moda, aberta, conectada co medio e coa realidade que a rodea, capaz de fomentar o pensamento creativo, a experimentación e a capacidade emprendedora. Nos invitámosvos ás AMPAs, outra vez, gracias por invitarme, invitámosvos a formar parte dese modelo, dese novo modelo de ensino, se se consigue algunha vez. Nunhas aulas abertas a contorna nas que a experiencia das mulleres rurais, o emprendemento e a realidade agromandeira que convive no rural actual formasen parte do modelo educativo. O medio rural ten carencias, claro que sí, pero tamén moitas potencialidades. E amosarlles as nosas nenas e nenos sería unha poderosa ferramenta de empoderamento e posta en valor. A aposta polo futuro que o rural precisa e a dignificación do traballo. A dignificación sea do traballo gandeiro, de agricultor, porque falta esa dignificación dese traballo. Despois de décadas de traballo, as mulleres, bueno, despois de décadas de traballo de non recoñecido nin remunerado, tamén se están facendo importantes avances. Eu, cando me refiro aí a traballo recoñecido nin remunerado, temos que ter en conta que as pensións das mulleres no rural, da agricultura e ganadería, son as máis pequenas, porque son as que menos anos cotizaban. Nunha explotación onde os ingresos son pequenos, a última que cotizaba sempre era a muller, os 15 anos xustos para poder ter unha pensión de xubilación. Co cal, aínda que traballaban todas, traballan, pero se non estás, se non cotizas, non estás nas estadísticas, non conta o teu traballo. Temos tamén, bueno, algunha ferramenta se foi levando a cabo, como a titularidade compartida das explotacións, a lei de titularidade compartida, que en Galicia, bueno, non tuvo moito resultado, que hai só 26 titularidades compartidas, que, bueno, é como un tipo de sociedade que o 50% a muller nas explotacións. Temos que decir tamén que, sacando datos das perceptoras da PAC, os datos nos din que as mulleres que é superior. 15.545 beneficiarias da PAC hai mulleres, son o 57%, frente a 11.812 homes perceptores. Aínda que isto parece un dato positivo de que hai máis perceptoras da PAC mulleres, iso non é a despois, mirando en pequeno, non é tan positivo. Elas perciben, as mulleres perciben un 40% menos destas axudas. A ver, na media que sacamos, polo que perciben as explotacións gandeiras en Galicia, que xa perciben menos co resto de España, os homes reciben unha media de 5.403 euros por explotación agraria ou gandeira, mentres que as mulleres unha media de 3.290 euros. E a situación é similar cando se avarían as subvencións para o desenvolvemento rural. Neste caso, o número de perceptores é similar ás mulleres, pero perciben un 25% menos. Detrás desta fenda de xénero, agóchase o feito de que as mulleres contan con explotacións máis pequenas, con base territorial máis reducida, e que na maior parte dos casos non son titulares xunto co home. É o que vos explicaba. Normalmente as mulleres empezaban a cotizar aos 50 anos, e todos esos outros anos de atrás estaban traballando, pero non existía o seu traballo, non está contabilizado. Aínda que eso, o que vos digo, que os traballos aínda que están compartidos no día a día,
A lei de titularidade compartida si che permite legalizar esa situación, pero na práctica é un pouco máis complicado. Temos que decir tamén que só o 13% das terras agrarias en Galicia pertencen a mulleres e as súas explotacións son moito máis pequenas. Teñen unha media de 6 hectáreas frente ás dos homes, que é o doble, 13,5. E tamén son máis pequenos os rendementos que obteñen por hectárea, así como o nivel de tecnificación é moito máis, con as de gandería moito máis pequenas. Cal é a diferencia? Que son explotacións familiares máis sostibles, máis respetuosas co medio ambiente e tamén co benestar animal, máis achegadas ás razas e ás sementes autóctonas. E un aspecto fundamental destas explotacións é que son de base familiar e esas son as que fixan poboación e ademais ordenan o territorio, que tamén se está moi de moda. O tema de que aprobaron hoxe a lei de terra agraria, me acordo do nome enteiro. Tamén é certo que, no ámbito sociopolítico, as mulleres rurais ainda teñen moito camiño por andar. O que vos falaba antes da lei de titularidade compartida, que só 26 explotacións en Galicia se colleron a esta fórmula. Nos cremos que é por unha falta total de interese pola administración. Na administración, refírome, desde máis abaixo a máis arriba. É dicir, que cando tú intentas facer ou constituir unha titularidade compartida, tens que dar moitas voltas para conseguir a información de como creala. Por iso, é un desinterese por parte da administración. E tamén, falando do ámbito sociopolítico, non teño dato de memoria, pero sí teño que decir, por exemplo, as grandes cooperativas de Galicia, a participación, aínda que posiblemente as súas socias o 50 por máis ou menos, 40 e pico, 50% sean mulleres, pero iso non se reflexa no ámbito directivo. É dicir, que o acceso ás organizacións, á dirección das organizacións é moito máis complicado. Tamén, si é certo que hai avances cara á igualdade, sobre todo tamén para o valor do traballo que desempeñan, é o que levan décadas desempeñando. Iso, a nós o que nos gustaría amosar e transmitir ás novas xeracións, a eses nenos. Temos que decir que, o valor do traballo agrogandeiro é innegable, e se ben é certo que cada vez parece recoñecerse un pouco máis, aínda queda moito que facer nese senso. O papel de agricultoras e gandeiras como produtoras de alimentos para o conxunto da sociedade cada vez está máis en boca de todos, pero é necesario avanzar. E no rural temos ferramentas para enseñar esos máis novos o exemplo e a práctica do día a día, o verdadeiro valor do sector primario e os recursos naturais. É o que falaba da dignificación da profesión agrícola gandeira. Conceptos como a sustentabilidade, a seguridade alimentaria, o benestar animal, a protección do medio ambiente e a preservación dos recursos naturais forman parte do día a día dos traballadores e das traballadoras do campo. E así vai a seguir sendo. Porque, a Europa oblíganos cada vez a unha produción alimentaria máis verde, máis sustentable, entonces hacia aí é onde camiñamos. Tamén, fronte á deslocalización, ás importacións masivas de alimentos e outros bens de consumo, é necesario apostar por modelos de proximidade. Todos os indicadores nos están a decir que é máis razonable, necesario, ambientalmente sustentable consumir produtos de proximidade. Consumir local, que a min é unha frase que me gosta moito, é a opción máis responsable desde o punto de vista medioambiental, pero tamén é unha decisión política, unha aposta por un rural con futuro, pola loita contra o despobamento e contra esa España baleirada na que tamén se pode vivir. Cando digo consumir local, eu creo que aquí as AMPAs tedes un traballo moi importante. Eu estuve mirando os datos das AMPAs que xestionan comedores escolares e hai 107 en toda Galicia. Pareceme que aí deberíamos abrir unha vía de colaboración. O exceso de intermediarios entre a granxa, a horta e a mesa do consumidor final é un problema que aínda fai que os beneficios da comercialización de produtos frescos quede lonxe de quen os produce. Agricultores e gandeiros precisamos poñer en valor o noso traballo, precisamos recoñecemento, pero tamén ferramentas que garantan precios xustos para os nosos produtos, ferramentas
que teñen que habilitar as administracións. Bueno, a pesar das recentes reformas legislativas, a realidade é que a venda a perdas ainda é unha realidade frecuente no sector agrogandeiro. As granxas galegas cobran o leite máis barato de España e de Europa, a pesar de que a súa calidade é superior a outras zonas debido ás súas prácticas de alimentación. No sector de carne, as explotacións de vacuno de carne, de ternera gallega, que son produtos casi delicatessen que os consumidores descoñecen, porque non hai unha diferenciación que lles permita saber que as vacas criadas ao aire libre nos pastos, pois eso, que teñen o máis alto estándar de benestar animal, e que en consecuencia que, bueno, producen carne da máis alta calidade. Que pasa con estos de vacuno de carne? Que levan alrededor de 30 anos cos mesmos prezos, cos prezos conxelados. E neste momento de pandemia, coa hostelería cerrada, están nunha situación crítica. As explotacións de vacuno de carne, que aí sí que hai unha maioría de mulleres, pasa de 50% de titulares mulleres. É dicir, que lles afecta directamente. E, por exemplo, na situación dos produtores de horta non é moito mellor, porque a diferencia entre o consumidor paga ao final por un pemento, unhas patacas ou unha leituga, ao que o agricultor ingresa pode chegar a multiplicarse por 7 ou máis. É importante mudar todo iso no ámbito político e no diálogo social, se está intentando traballar, de momento con pequenos avances, pero para que ese traballo agrogandeiro reciba o recoñecemento que merece. E volvo a repetir que o sector educativo non é menos importante. Tamén encantaríanos desde Fademor ser que han de transmitir o valor do campo ás nosas nenas e nenos, aínda que estes nenos son do campo, si nos atopamos que a veces descoñecen case o que fan os seus pais. Tamén eso, encantaríanos contar cunha canle directa, abrir unha xanela, unha porta, eso, do cole ao campo, para que os máis novos coñezan de primeira man o que hai detrás dos alimentos que cada día levan á boca, para que os disfruten máis. Os nosos nenos, como todas e todos nós, deben ter alimentos producidos coas máximas garantías de calidade e seguridade alimentaria. E nese senso, apostar polo produto de proximidade que se cultiva e medra nas hortas e granxas galegas sí que ofrece as máximas garantías. Cando mercamos unha leitú ou uns pementos que tiveron que viaxar desde Marrocos para chegar ao noso prato, bueno, é obvio que foron apañados varios días antes. Do noreste da península supoño que nos resulta imposible coñecer os métodos e procedementos empregados na súa produción, os olfatos e todo eso. Pola contra, cando un agricultor ou agricultora galega recibe un pedido de leitogas, érguese ben cedo pola mañá, o mesmo día da entrega, para que entre o momento da recolección e a colocación no andel de venda ao público pase o menos tempo posible. Ese debe ser o modelo de produción e consumo que todos e todas deberíamos demandar. Facilitar e mellorar as condicións de vida das mulleres está directamente relacionado co futuro do rural vivo que queremos. Se somos quen de potenciar un entorno máis igualitario, con opcións socioeconómicas suficientes e solventes, para eles, sen dúbida estaremos contribuindo a fixar poboación e a frear o avellentamento e abandono. Estaremos xerando riqueza e poñendo sobre a mesa posibilidades que fagan que as familias novas queiran quedar a vivir no rural. Estaremos, polo tanto, contribuindo á conservación do territorio da biodiversidade, axudando a frear os incendios e o cambio climático, dando forma a comunidades vivas e con posibilidades de pervivencia a medio e longo plazo. En Fademor estamos convencidas de que iso pasa en grande parte por un novo modelo educativo, por tecer pontes, abrir portas e crear espazos de convivencia e incorporar a realidade do campo aos temarios escolares, potenciando o achegamento mediante proxectos de colaboración. Queda moito camiño por andar para dar forma ao rural que queremos, sí, pero temos moito avanzado e divulgado. Presumir del e dalo a coñecer as e os máis novos, sen dúbida é a ferramenta indispensable para chegarmos xuntas á meta. Eu sempre me gusta rematar cunha emprendedora por excelencia coñecida, me imagino que por todos vós,
que é Marta de Granxa Maruxa, que ela sempre di que o rural é vanguarda. Grazas. Moitas grazas, Verónica, pola súa intervención. Persoalmente non podo suscribo totalmente todo o que acaba vostede de apuntar, porque eu tamén son do rural e de núcleo rural gandeiro. Entón, esa realidade, pois... Coñeces a realidade das mulleres, non? Sí, totalmente. Bueno, pasamos ao seguinte relator, Xavier Bruña. Xavier Bruña é doutor, enxeñeiro de montes e educador social. Na súa trayectoria conta con 25 anos de experiencia no eido rural, desde a xestión de montes e de parques naturais, prevención de incendios, ata divulgación, extensión agraria e o asociacionismo e participación pública. E na actualidade, pois é tamén vogal na AMPA IES de San Xillao, que xa di moito de el tamén. Pois, Xavier, cando queira. Bueno, moi boa tarde. Primeiro, antes de nada, agradecer poder estar neste foro que, realmente é unha posibilidade de continuarse ao traballo que se leva facendo durante tempo. A ver se podes ver xa, creo que compartida a pantalla. Sí. Desde Ampas Galegas, desde Fapacel, que atende un pouco a esa situación de dar resposta ao que temos, non? Eu considero que o rural ten que ser ollado desde moitos prismas, e este foro ademais constitúe a posibilidade de que aportemos distintas olladas. Realmente non existe unha verdade absoluta, e esas reflexións achegadas desde distintos lugares son moi importantes para buscar ese faro que nos guíe no camiño. Ben, quixera comenzar con unha pequena frase de Malala, esta moza paquistaní, premio Nobel no 2014 con 17 anos, que decía que unha nena, unha mestre, un libro, unha pluma poden cambiar o mundo. Esa reivindicación de que desde o ensino rural é posible modificar as cousas e, sobre todo, a trayectoria de determinados escenarios, non? Eu creo que é unha reflexión que quero traer aquí para precisamente afianzar de que é posible mudar determinadas cuestións, non? Quero trasladarvos aquí, tentar, a ver se dou sintetizado o que quería trasladarvos en 4 ideas, non? Que é a situación de partida, que accións temos para ese rural vivo, sostible, para mellorar o que temos. Quería incorporar un elemento que a mí me parece clave en todo isto, que son os elementos sociais para activar ese camiño, esa guía ou ese faro que nos guíe nesa nova meta que temos que poñernos en conxunto. Ben, preguntades, unha das cuestións que xa se debateu o venres era que era o rural, non? Creo que vamos a repetir distintas ideas, os distintos intervintes, iso é bo porque realmente quere dicir que estamos traballando en sintonía en determinadas cuestións. Desde o plano máis económico, máis territorial, desde logo o rural non é unha fotofixa, e desde logo non é un conxunto de leiras, é moito máis, non? É un elemento que temos que tentar de visualizar desde distintas perspectivas, como dixen, e que temos que entender tamén a trayectoria histórica, non? O sistema tradicional que mantivemos e que en algúns puntos todavía se mantenga no noso territorio se desenvolveu durante centos de anos e serviu para dar solución ás demandas da poboación, ás demandas
que se precisaban a nivel territorial e a nivel social. Se chegou a un equilibrio. É evidente que este sistema tradicional en pleno século XXI xa non ten esa situación, xa non ten esa validez para o que temos e, por lo tanto, temos que buscar ese novo equilibrio. Temos que ter en conta que, fixadevos, algo que tamén se comentaba, temos un rural diverso, un rural onde, evidentemente, temos prácticamente 97% un uso agroforestal, un territorio onde realmente a presenza rural é de por sé moi importante. Tamén é básico decir, aquí traigo a colación o traballo que fixeron Edelmiro e Mar sobre unha estrategia para o rural do século XXI, un documento moi interesante no 2017, e que tamén a través dun traballo de Fernández de Peón falaban a nivel socioeconómico de 3 rurais, non? Entón, e dentro diso se fala da gran heteroxeneidade que existe. Non podemos simplificar ou decir que existe un único rural, vale? Ese é outro dos elementos importantes que temos que ter en conta. E o elemento chave para min en todo este escenario, en toda esta análise, son as persoas. Temos que xirar todo os elementos que poidamos desenvolver ou ese novo camiño a trazar desde a mirada, desde a perspectiva das persoas. Non vou entrar moito na cuestión poboacional, que seguramente debullará despois Mar. De todos é sabido a concentración poboacional na zona atlántica, pero quero pararme aquí nunha cuestión. O conxunto da poboación, dentro dese conxunto da poboación, hai unha parte que é esa poboación rural, ese podemos considerar 20-25%, e hai unha poboación agraria, ese 5 ou 10%, dependendo de consideramos a poboación total, poboación activa. Con isto, é importante que teñamos en conta que a situación en 1950 era que traballaban no agro máis de 800.000 persoas. Agora, esa situación está representada por menos de 50.000 persoas. Por lo tanto, non podemos pretender que a transformación veña directamente desde o rural. Temos que implicar a toda a poboación, ao conxunto da poboación, especialmente a parte urbana, para que teña empatía de que esa mellora da situación no rural vai a representar unha mellora para o conxunto da sociedade e para si mesmos. Ben, eu considero que a día de hoxe temos 5 retos, vale? O primeiro reto demográfico, neste vou saltalo tamén porque deixo espazo para que despois o comente Mar. Temos o reto da terra, temos 16 millóns de parcelas e 1,5 millón de titulares catastrais. Temos terra abondo, e o problema en moitos sitios é a concentración das demandas e, por lo tanto, a situación da mobilidade. É unha cuestión básica que debemos resolver para poder dar acollida a determinadas orientacións productivas ou para poder mellorar a situación de certas explotacións. O terceiro elemento é a baixa rentabilidade de determinadas explotacións ou determinadas materias primas. Somos os máximos produtores de leite do Estado, o 40%, e de madeira, o 50%. Sin embargo, as rentabilidades, o marxen que nos deixan entre os ingresos e os costes, é moi reducido en moitos casos. E, ademais, está concentrado en moi poucas empresas esa situación de materias primas. Ademais, en moitos casos, non temos en conta tamén os costes ambientais ou outros costes engadidos. Se fala de que temos unhas cortas cercanas aos 300 millóns de euros, pero non computamos o custe de extinción de incendios que ronda os 200 millóns de euros. Unha pequena reflexión que deixo aí. Ao mesmo tempo, temos o reto de incrementar a cadea de valor. Temos unha baixa, aparte de ter unha baixa rentabilidade, temos unha situación na cal non temos unha situación na que incrementemos valor engadido. Por así decirlo, de cada 10 litros de leite transformamos un aquí. A nivel de madeira, que puxen antes o exemplo, de cada 10 árbores, tan só 2 se transforman aquí. Que quere decir iso? Que os mobles, os produtos lácteos, por exemplo,
se producen fora, co cal a riqueza de esas materias primas, ao final, está fora do noso territorio, co cal impide que iso poda xerar riqueza tamén no propio rural. O quinto elemento importantísimo é o reto da integración social, que é un dos debates que tamén temos aquí en riba, non? Como integramos o ensino, como integramos os elementos dos aspectos meramente de servicios sociais dentro da actividade económica, non? Ben, dito isto, tamén quero pasar a comentar que o rural non é perfecto. Temos que ter en conta que hai situacións nas cales, bueno, pode darse determinadas circunstancias nas cales, se produzan certas disfuncións, non? E simplemente tamén un exemplo para que pasemos á reflexión, este documental se chama Santoalla, que curiosamente foi rodado por directores neoyorquinos e producido por Cristina da Torre, unha valdeorresa, e que conta a historia de unha parella de holandeses que despois de buscar por medio mundo onde pasaron os seus últimos anos, atopan un pobo chamado Santoalla na Serra do Eixe en Petín, en Valdeorras, bueno, instálanse xunto as poucas familias que ali viven. Deciden este pobo porque consideran que é o mellor lugar pola súa fermosura e pola súa ubicación. Bueno, a evolución das circunstancias fai que Martin desaparece no ano 2010 e o seu corpo aparece no ano 2014, descubríndose que fora un homicidio polos seus veciños nese tempo, vinculado á disputa polos cartos do reparto da venta de madeira do monte. Bueno, é unha cuestión que quero que tamén teñamos un pouco para ter en conta, non? De determinadas cuestións e como se engranan ás veces ou se integran determinados elementos e que temos que tamén telos en contas. Ben, que accións son necesarias para superar o que temos? Pois primeiro temos que superar a política actual do rural, eu a chamo de non xestión, non? Aillada, sectorial e impositiva. Basicamente, onde se vende unha cousa realmente o que podemos ofrecer é outra, non? É a política dos decorados, non? Simplemente, bueno, teríamos para falar moito, neste caso, o tema do eucalipto, non vamos a entrar moito máis. Outra das cuestións é superar que a solución está nos mercados, vale? Porque temos que superar a política colonial, non? Esa situación onde produzamos, como vos decía, as materias primas. Aí tedes unha imaxe dun pasteiro para a produción de leite, o eucalipto e os eólicos, non? Donde estas tres materias primas, ao final, somos produtores masivos de materias primas baratas que se producen e se generan os beneficios fora de aquí. Temos que revertir esa situación. Para revertir esa situación, eu sempre me acordo de cando falábamos de educación ambiental, e traigo aquí que esa integración da política rural ten que ser por e para o medio rural. Onde hai que ter un obxectivo fundamental que evitar o abandono, quen fala tamén de evitar a expulsión ou esa terra vaciada. Esa superación temos que facela en conxunto, é cousa de todos nós. E temos que construíla en conxunto. Afortunadamente temos espacio para todo, pero temos que colocar cada cousa no seu sitio. Tendo en conta unha cuestión fundamental que é a redistribución da riqueza, nesa xusticia territorial. Hai territorios que xeneran riqueza económica, como poden ser a parte urbana, que se benefician da riqueza ambiental e da riqueza paisaxística que teñen os teus territorios. Entón hai que buscar fórmulas, se existen, para realizar esas compensacións. Tendo en conta que é necesario tamén facer unha vertebración, tanto territorial como socialmente. E temos o marco, ademais, idóneo na actualidade, o marco que chamamos máis resiliente, non? O sea, que é capaz de perdurar no tempo. Ese marco é o marco agroecolóxico, porque a multifuncionalidade
a pesar do que podamos pensar, é unha gran oportunidade de futuro, é unha oportunidade que nesa situación na que se nos mete a necesidade de que teñamos que especializarlos e que teñamos que ter unha única produción, isto nos ofrece un asentamento, o que ademais comentaba Verónica, da posibilidade de que esas producións locais, esa rede local asente cada vez poboación e ademais xenere ese entorno local. Todo isto é posible, ademais, aproveitando as axudas que nos brinda Europa. No que vai de século, levamos investido máis de 2.000 millóns de euros. Habría que preguntarse se realmente foron quen de ser panca de cambio. Volvo a insistir no que remarcaba Verónica, a importancia do local. Aquí traigo outra reflexión sobre a necesidade do consumo responsable e o comercio xusto local. Non podo deixar de mencionar os 20 anos de traballo da asociación na que traballei, na que estive participando, que é a Asociación A Cova da Terra, a Asociación de Consumo Consciente e Comercio Xusto. Na cal, volvo a recordar tamén algo que é importantísimo, falando de soberanía alimentar e a necesidade do recoñecemento do traballo neste caso das mulleres. Fai anos traballamos no que era un proxecto que se chamaba As mulleres alimentan o mundo. Ben, como superar o que temos a través dese camiño que temos que marcar? Para min o ensino é básico e neste caso unha das liñas de traballo ten que ser a formación a distintos niveis e de forma transversal. Temos que coñecer novas opcións, novas formas de traballo, de como organizarnos tamén colectivamente. É algo que fixemos durante milleiros de anos que é o traballo conxunto. Temos que recuperar eses elementos. Quizáis abrindo novos camiños. Aquí tedes o exemplo de dúas mulleres tamén que brindan a forma de traballar e comunican. Creo que son exemplos moi bons que ademais nos permiten tecer pontes. Neste caso a ganadería cernada con Ana Corredoira nunha ganadería de Palas de Rei, e aí tedes a Laura Varejo, que vos invito a que coñezades o seu traballo dentro do ámbito forestal, traballando con motoserras, traballando con máquinas. Me parece moi importante para precisamente tecer esas pontes necesarias de achegamento entre a parte urbana que esquence ou que esquencemos de cales son os nosos orixen e que podamos conectar eses mundos que a veces están separados. Para eso precisamos romper marcos en todos os aspectos, na administración, nas asociacións, no noso día a día, no traballo das distintas empresas. Temos que traballar de forma moito máis transversal, evitando intentar traballar nos meus marcos. Moitas veces pensamos que solamente existen marcos no rural e nos enganamos, existen moitos marcos nos outros ámbitos da vida. E temos exemplos de que isto é posible, todo isto que comentaba. Aí tedes, por exemplo, unha imaxe do que foi extensión agraria no seu tempo, que permitiu facer grandes cambios en determinados procesos. Coido que, si podemos. Tamén creo que é fundamental empregar a participación pública na toma de decisións que vayamos a desenvolver. Aí tedes, por exemplo, o Plan Forestal de Distrito de Fonsagrada Ancares do ano 2008. Non quero pasar sen mencionar, polo menos, a importancia dos elementos sociais, de intentar traer en calquera das nosas accións, señan políticas, señan as accións do noso día a día, que moitas veces os elementos técnicos os temos superados, pero descoñecemos ou non implementamos a importante dos elementos sociais. Como poden ser a empatía, aí tedes o vídeo de fai uns anos tamén do ensino rural, de Somos a Co, necesitamos coñecer e poñernos na pel de outras persoas para facer precisos eses cambios. Temos que pasar a escoita activa. Aí tedes, por exemplo, unha comunicación que realizamos fai uns anos onde
falo de que se pode apagar os lumes falando coa xente, non? De deixar de gastar prácticamente eses 200 millóns de euros e pasar a construir un traballo colectivo para facer unha prevención efectiva de incendios forestais. Para todo iso necesitamos o diálogo, necesitamos a negociación. Precisamos algo tan básico como autoestima, a fouteza que falaba Manuel Roca o Benres, non? Precisamos dignidade, que decía Verónica, precisamos tecer redes locais, teces que nos axuden en conxunto, que nos permitan suplir determinadas cuestións, non? Tamén o Benres se comentaba ese Uber ou esa app que permitira compartir servicios e recursos. Bueno, pois eso o fixemos durante moito tempo, temos que recuperar esas cuestións. Temos que recuperar, e existen exemplos de parroquias vivas, ¿no? Donde podemos activar esos elementos sociais, donde podemos activar esa necesidade de recuperar a presenza no territorio. Todo isto o enmarco dentro da necesaria cultura forestal e rural. E, xa para rematar, quixera deixaros esta reflexión, non? Se descoñecemos o que temos próximo, será moi difícil de chegar a estimalo, e así moi doado deixar de preocuparse por el. Acheguémonos ao medio rural para escoitalo, sentilo, vivilo, e sobre todo para saber o que temos, un rural do que se pode vivir, convivir e gozar. Agardemos que non teñamos que perdelo para comenzar a valoralo. E moitas veces, eu remato tamén dicindo que a veces todas estas cuestións quedan moi no aire, eu quero descender. Que podemos facer? Cada un de nos pode facer moitas cousas. Por dúas cuestións. Somos, en un primeiro lugar, persoas consumidoras. E, por lo tanto, podemos decidir onde mercar e que mercar. E, segunda cuestión, somos persoas cidadáns. Somos cidadáns que podemos e debemos exixir determinadas cuestións, dereitos, e facelos cumprir a quenes están ao noso servizo, non? Esas administracións ou eses gobernantes. E, por tanto, fagamos efectivo o que nos e esa responsabilidade que cada unha de nós temos. Xa, o último, decir que 5 medidas operativas para neste foro que podan servir un pouco para incorporar, non? A necesidade de medidas integrais a medio e longo prazo. O segundo, aproveitar a diversidade do territorio, os circuitos cortos. O terceiro, apostar por medidas que vertebren o noso territorio, especialmente o noso rural, tanto social como territorialmente. O cuarto, o principio da xestión comunitaria dos recursos naturais. E o último, sumar esforzos, camiñar conjuntamente, fortalecendo a través das redes. E xa, última reflexión, se tes cerebro na tua cabeza, pés nos teus zapatos, podes dirixir o teu ser a calquera dirección que desexes. Sen máis, caras compartes, viva o ensino rural. Moitísimas gracias, Xavier. Interesantísima reflexión final, interesantísima ponencia sobre o noso rural e a potencialidade do noso rural. Moitas veces non nos damos conta do que temos tan preto e do pouco que o poñemos en valor, pois precisamente porque gozamos de algo magnífico e non somos capaces de dignificalo. A ver se facemos un punto de seguida e o dignificamos. Empezamos, pois, a partir destes foros de potencialidades. Vale, continuamos coa seguinte das nosas ponentes, Mar Pérez Frá, é profesora da área de Economía, Socioloxía e Política Agraria da USC. Traballa no campus de Lugo, é especialista na análise, avaliación e deseño de políticas de desenvolvemento rural. Cando queira, Mar, comezamos. Hola, escoitaseme. Perdón? Hola, escoitaseme. Non escoito. Sí. Ah, vale. É que a mí me pasa o que a Verónica, non teño moi boa cobertura, pero bueno, esperemos que dé para entendernos. Bueno, antes
Antes de máis, agradecervos que tiverades pensado en min para participar desta tarde que está sendo, bueno, máis interesante. Agradecervolo doblemente porque me dá a oportunidade de ver a dous amigos que hacía moito tempo que non vía, o Ringo e o Toño, e, bueno, teño que obligadamente parabenizar tanto a Ringo como a Verónica porque eu suscribo punto por punto cada unha das cousas que nos estiveron dicindo. É que non podo estar máis de acordo. A mí me tocou o que me pediron fora que falara de demografía. E a verdade que falo de demografía porque son unha atrevida. Porque en realidad eu son economista e traballo en diseño de política pública. De demografía sei máis ben bastante pouco. Pero que pasa? Que levo tempo, porque non é xa de agora, vou partillar a miña pantalla. Está de la vendo? Sí? Conseguides ver a pantalla cun mapa? Sí? Sí. Vale. Pois, cada vez que se fala de medidas demográficas, de revertir a tendencia negativa que temos no conxunto de Galiza ou máis das zonas rurais, e se vai o detalle das medidas que queren poñer en marcha, eu acabo profundamente cabreada. Entón, por iso lle dediquei así algo de tempo a reflexionar, ainda que non é o meu ámbito de traballo habitual, sobre estas cuestións. Entón, simplemente tomar isto, non son especialista, tomar isto como un conxunto de reflexións que quero partillar con todas e con todos nós. Vale, mirad, empezo con este mapa de aquí, que é un mapa sacado que elabora o Instituto Galego de Estadística do panorama rural urbano e que aplica un estándar europeo de clasificación de espacios rurais. Bueno, aí podedes ver, estuvo escoitando un ruido de fondo, vos escoitadesme ben? Con un pouco de eco. Sí, pois non sei como poderíamos solucionalo. Ahora xa parece que mellor, bueno, a ver. Entón, estes dous tonos de cor máis azul se corresponden co que podemos clasificar sin ningún lugar a dúbidas como espacios rurais. Entón, fixervos que se contemplamos o rural como un problema, o que estamos tendo non un problema, sino un problemón. Porque o rural é máis do 80%, do 83% máis menos, da superficie total que temos en Galicia. Dentro dese rural hai, digamos que, 3 tipoloxías de rural, e hai un rural que é onde veño eu vivo no concello de Friol, que sería o rural de baixa densidade, que é o rural menos densamente poboado, menos dinámico demográfica e tamén económicamente. Que sería todo isto que está pintado de cor azul clariña, que vedes que é a maior parte do espacio, o 71% do territorio. Un espacio no que só vive o 18% da poboación. Ben, isto é moito, é pouco. Bueno, é unha cifra bastante similar a que hai na maior parte das zonas de Europa. É dicir, vivimos en un espacio no que o hábitat, a poboación tende a concentrarse en espacios urbanos e periurbanos. No noso caso, estaría a poboación concentrada en esta área de aquí, no que se conoce como eixo rural. Pero isto non é máis que unha foto, vale, unha foto fixa. Se realmente queremos aprender de demografía e facer un análise mínimamente rigurosa, temos que ver cal é a evolución. Entón, en esta outra gráfica que teño aquí, vedes, podedes ver cal é a evolución de cada unha destas zonas. Entón, vedes como Galiza, no seu conxunto, un territorio que está estancado no demográfico. Perdemos, desde o período 96 ao 2017, un 1,3% da poboación. Ben, pero este descenso de poboación, vos escoitadesme ben? Escoitamos, Sí, hai ruido de fondo. hai un ruido de fondo, un son, como si, pero penso que é do seu equipo ou así, Pois pode ser. Pois non sei que pode estar acontecendo aquí. Bueno, a ver se vai solucionando. Igual está en o problema da rede. Vale.
Vale, entón, fixamos que esas zonas rurais máis deterioradas demográficamente perderon en 20 anos un 26% da poboación. Paradevos a pensar o que isto significa. Quere decir que en estos 20 anos un 25% dos habitantes desos territorios xa non están. Territorios que xa facían de un nivel de crecemento moi acelerado. Perdón, de un nivel de poboación moi baixo. Non será que alguén ten un micrófono aberto, Maica? A ver, silencio meu, a ver. A ver, mellor agora. Sí. Bueno, más menos, porque parece que hai un acople, pero bueno, sí que se escoita, Vale. Entón, quedamos en que esa non é solamente que teñamos unha baixa densidade de poboación, é que ademais eso é algo que se ven mantendo, o sea, estamos nunha situación de pérdida demográfica que ven durando décadas xa. Si vos colledes aí, bueno, hai uns meses, cando me convidaran a falar desto, e entón eu me puxen a ordenar un pouco estas ideas que xa tiña na cabeza, e o que se me ocurriu facer de entrada foi primeiro un análisis, unha búsqueda moi simple na prensa, metendo prácticamente tres palabras: demografía, natalidade e avellendamento, e ver que era o que me salía. Bueno, pois aí me saliron un montón de novas con titulares moi parecidos a estes. El desierto demográfico se expande. Galicia sigue por debajo de los 2,7 millones de habitantes. Los nacimientos en Galicia en caída libre, casi 2.000 menos en un año. El envejecimiento se dispara en Galicia y los jubilados duplicarán a los jóvenes en 2031. Demos de conta que estas novas, o que nos están transmitindo, por la maneira en que están revisidas, unha imaxe demográfica catastrófica. É dicir, somos unha especie en extinción que parece ser que nos quedan 4 telediarios hasta que desaparezcamos completamente. Pero isto, digamos, que somos, digamos, que a idea que nos transmiten, pero máis que a situación, a mí o que me interesa é parar un poquinho a pensar cales son as causas que hai detrás deso. Se unha persona que chega aquí e a terra e empeza a ler a prensa, lee isto, basicamente, o que, para mí, o que transmiten é que se está focalizando o problema demográfico en dous axentes moi concretos. É dicir, o culpable do que está pasando agora mesmo desta demografía que temos son dous colectivos, as mulleres e os vellos. As mulleres, porque nos convertimos en unhas egoístas que decidimos priorizar o noso benestar individual e o persoal e a nosa carreira profesional e non estamos tendo fillos na cantidade que merece o país. E, por outro lado, os vellos, que mira que manía lle escolleron, que deciden non morrer cando o sistema económico lle ven ben. Isto, evidentemente, estou exagerando, pero detrás desto, o que hai é esa mensaxe. Temos un problema demográfico porque as mulleres non temos suficientes fillos e porque os vellos viven máis do que deberan. Eu me nego a admitir isto. Porque me nego a admitir que o control demográfico, que por outra parte é algo que é común a todos os países desenvolvidos, todos os países desenvolvidos teñen un número de fillos por muller reducido, e o feito de ter a esperanza de vida, unha das esperanzas de vida máis elevadas de todo o mundo, non pode ser un problema. Non nos poden convencer de que é un problema. Porque que ademais non é certo. Porque calquer persoa que sepa un mínimo de demografía se dá conta de que tú non podes explicar a evolución dunha poboación mirando únicamente variables de tipo natural. Con variables de tipo natural me refiro a nacementos e a defuncións. Vale, hai outra variable que se está esquecendo nas análisis, e que os saldos migratorios. Entón, se mirades esta gráfica de aquí,
Isto é o saldo migratorio de Galicia. Entón, se o mirades atentamente, igual podedes chegar á conclusión de que non teño moita razón no que digo, porque resulta que os saldos migratorios en Galicia son positivos tamén durante a maior parte da serie que vos estou a mostrar. Solamente en este período de aquí temos un saldo lixeiramente negativo. A día de hoxe temos un saldo positivo de 3.000 personas, é dicir, chegan todos os anos 3.000 personas máis das que se van. Vale? Pero se estuverades un poquinho acostumbrados a ver este tipo de gráficos, xa veríades que aquí hai un problema. Por qué? Porque este saldo ten unha magnitude que é a mitade da magnitude que ten no conxunto do Estado español. E é 10 veces menor do que teñen as áreas máis dinámicas no demográfico, como poden ser, pois, por exemplo, Madrid ou Barcelona. É dicir, temos un saldo migratorio positivo, pero moi reducido. E ademais os saldos nos ocultan, son o resultado de dúas variables. As persoas que salen do territorio e as persoas que entran no territorio. Vale? Isto sería o que víamos antes. Entón, fixadevos que cousa máis curiosa. A pesar desa demografía pouco dinámica que temos, todos os anos continúan saindo de Galicia miles de persoas. Eso sí, compensada na maior parte da serie polas persoas que veñen, que entran. Pero que hai dentro destos números? Que hai dentro desas 20.000 persoas que salen e desas 20 e poucas mil persoas que entran? O que temos é unha estrutura por idades moi diferentes. Como podedes supoñer, boa parte dos que están aquí son persoas de idade avanzada. E o que temos? En concreto teño dato por aquí, un tercio das persoas que veñen, dos inmigrantes que recibimos, son persoas que teñen finalizado a súa vida activa. É dicir, é o resultado desos fluxos migratorios tan intensos que tivemos durante os anos 60 e 70, que agora terminan a súa vida activa e retornan ao territorio. E cal é a idade destas persoas que marchan? Pois maioritariamente son persoas mozas. É dicir, máis do 30% destas persoas que salen do territorio son mozos e mozas que teñen menos de 29 anos. Con outro engadido, ademais son persoas con un alto nivel de formación. É dicir, non estamos falando dos anos 60 e 70, no que expulsábamos unha gran cantidade de traballadores e de traballadoras escasamente cualificados. Agora estamos dedicando unha gran cantidade de recursos públicos a formar as nosos fillos e fillas, a toda unha xeración de xóvenes que, como non teñen oportunidades laborales aquí, non lles queda máis remedio que buscarlas fora. Dadesvos de conta do absurdo que é o que vos estou contando. Non solamente estamos desvitalizándonos demográficamente, é que nos estamos descapitalizando. Sí. E boa parte deses mozos e mozas naceron nas zonas rurais. Era o que comentaba antes Verónica cando falaba a súa intervención, de que moitos mozos e mozas salen do rural a estudar na universidade e poucas veces volven. Iso é unha realidade a que estamos acostumados todas e todos. Tanto é así que realmente, se somos un pouco sinceros, moitos de nós estamos educando xa, aínda que non queramos reconocelos, os nosos fillos e fillas para que marchen, porque sabemos que non vai haber oportunidades laborais. Entón, non sei se me estades seguindo no fío do meu argumento, pero depende, polo tanto, a nosa demografía do número de fillos e fillas que teñamos as mulleres. Pois, sinceramente, creo que non. Da igual o número de fillos e fillas que eu teñan, se sei que cando estes cheguen a idade adulta, aos 20, aos 18, aos 25 anos, van a marchar do territorio. A que tendedes ao argumento mellor, con eso espero, estas cifras.
Podemos falar de envellecemento? Sí, claro que é unha realidade. As áreas rurais, Galicia, no seu conxunto, está envellecida, as áreas rurais moito máis. E nas zonas rurais de menor densidade de poboación dunha maneira intensísima. Máis do 43% ten máis de 65 anos. E os nenos e nenas son unha parte moi pequeniña do conxunto da poboación. E isto que tedes aquí é un gráfico moi conocido por todos, é unha pirámide de poboación e mostra unha realidade que temos unha estrutura de poboación, é unha pirámide de poboación calculada para as zonas rurais, vale? Que temos unha pirámide de poboación que está completamente invertida a día de hoxe, na que os estratos poboacionais máis novos son claramente os menos numerosos. E nos mostra outro problema que facía referencia a Verónica tamén, que é a cuestión da masculinización da poboación rural, que é unha realidade clara a día de hoxe, que vemos todos os que vivimos e todas as que vivimos nas zonas rurales. Antes falábamos de que os mozos e as mozas eran do territorio, pero que serán máis as mozas que os mozos. Ponemos aquí esta gráfica que elaboraron unhas compañeiras do meu grupo de investigación, coas tres categorías de rural que falábamos antes, o rural máis dinámico, o rural intermedio e o rural menos densamente poboado. E esta gráfico que nos mostra as tasas brutas de migración, é dicir, o número de migrantes por cada 1000 habitantes. Entón, podedes ver onde se concentra a maior parte das saídas de poboación do territorio. E fixaredes como é nas zonas, que é nas cohortes poboacionais máis novas. É dicir, os mozos, a pesar de ser a parte menos abondosa da pirámide de poboación das zonas rurais, continúan a abandonar estes espacios, continúan a sair. Xóvenes, é dicir, mozos e mozas, formadas. E cales emigran máis? Eu creo que está bastante claro, as mulleres. Por que marchamos as mulleres do rural? Bueno, pois eu cando falo desto sempre digo que as mulleres marchamos ou marchan do rural. Eu fixen o retorno inversa. Vime nun contexto urbano, vime nun contexto urbano moitos anos e despois finalmente me estableceu nas zonas rurais, pero non é unha trayectoria de vida, digamos que maioritaria. Por que marchan as mulleres novas do rural? Marchan porque tenen pernas para marchar. Antes falaba desto tamén Verónica, que dice, como é a sociedade na que vivimos hoxe en día? Desgraciadamente, é unha sociedade claramente patriarcal. As labores de cuidado continúan sendo maioritariamente femeninas e as continuamos asumindo as mulleres. Pensade agora nas cifras que nos ven de envellecemento. Se unha muller que vive na Coruña os asimiláramos a poboación potencialmente cuidadora, é dicir, as mulleres que temos máis de 40 anos, e a poboación que potencialmente demanda cuidados, é dicir, os maiores de 65 ou 70 anos, independentemente do seu xénero, e dividimos estos entre esa poboación potencialmente cuidadora, o que obtemos é que unha muller que resida na Coruña vai a ter que cuidar en media, ou probablemente terá que cuidar, 1,2 persoas maiores. Unha persona que resida en Viana do Bolo, unha muller, perdón, que resida en Viana do Bolo ou en Cervantes, vai a ter que cuidar casi 4 persoas maiores, en media. E cales son as dotacións asistenciais públicas que hai en estes espacios, ademais, destinados ao cuidado de menores? Pois son prácticamente inexistentes. O cual, en unha sociedade que continúa situando as labores de cuidado exclusivamente ou maioritariamente, aplastantemente, no xénero femenino, nas mulleres, e que ten un nivel de envellecemento moi elevado, e que, ademais, ofrece menores oportunidades laborais ás mulleres, pois, eu creo que todas as condicións se dan para que se produzca esta masculinización, esta maior fuxida do territorio das mulleres. E vou rematando xa. A mí me gustaría
tamén acabar un pouco con dun xeito propositivo, é dicir, que necesitamos para que isto cambie. Bueno, pois, obviamente, eu traballo en política pública e, polo tanto, son bastante keynesiana e creo nos instrumentos de intervención pública para mellorar as cousas. E, polo tanto, que precisamos é unha política que dote de viabilidade económica as zonas rurais. É dicir, que sexa capaz de xenerar emprego en cantidade suficiente para facer fixar poboación, pero que sexa capaz de dotar estes espacios de unha serie de servicios e de infraestructuras que os fagan atractivos para Sí. Hola? Hola, Mar. Foise a Hola, conexión. Foise a conexión. Sí. De novo, o sea, non se puido marchar en millor momento porque estaba a falar das infraestructuras públicas. Bueno, pues, hai un exemplo disso. É dicir, que necesitamos xenerar emprego, pero necesitamos tamén transformar as zonas rurais en lugares atractivos para a poboación. E por eso necesitamos pasar das palabras aos feitos. Porque cando falamos de política, e seguro que todos vistes este tipo de vallas publicitarias por aí adiante, que se o rural é moito, que se ruralízate, eso contrasta cos recursos públicos que estamos dedicando a conseguir todos estes objetivos. É dicir, desgraciadamente, máis aló dos discursos, que moitas veces son valeiros, a cantidade de recursos públicos que estamos destinando aos espacios rurais son moi reducidas. E máis, incluso falando de política de desenvolvemento rural, política europea financiada a través do FEADER, estamos destinando estrictamente a cantidade mínima para poder cubrir a cofinanciación obligatoria, é dicir, nin un céntimo máis. Entón, que para mí é obvio, eu creo que podemos estar casi todos de acordo, que por un lado van os discursos e por outro lado os recursos que realmente como sociedade estamos dispostos a destinar a alcanzar estes objetivos. E se non se cumplen estes dous elementos, se non somos capaces de xenerar emprego e sobre todo, se non somos capaces de xenerar unhas condicións de vida dignas e adecuadas a patróns do século XXI, pois evidentemente non vamos a conseguir recuperar demográficamente un territorio, a menos que consigamos que estes señores sexan os que se veñan a vivir aquí. É dicir, eu sempre falo de heróis e de heroínas. A maior parte eu vivo rodeada de heróis e de heroínas. Os que viven na montaña de Lugo, na montaña de Ourense, eu creo que son comparables con calquera destes personaxes que presentei aquí un pouco a modo de broma. Pero, máis aló de que tú podes facer unha aposta persoal por irte a vivir en estes espacios, evidentemente non vamos a conseguir revertir esta dinámica, nin en base a demografía, o sea, nin en base aos habitantes que temos hoxe en día, ali, polos niveles de envellecemento e pola densidade tan baixa que teñen en boa parte destas zonas, e non vamos a conseguir que haxa un fluxo importante de poboación de contextos urbanos para estes espacios, a menos que os pagamos atractivos e accesibles ao conxunto da poboación. Por iso é necesario cambiar as políticas. Tiña agora unha serie de transparencias con algunhas ideas sobre o enfoque que deberían de ter, pero creo que despois da intervención de Rico non me vou a aburrir máis, pois porque son moi coincidentes. E sobre todo, que non se poden conseguir esos objetivos se non temos un acordo social para dedicar recursos para poder alcanzarlos. E máis nada, quedo a vosa disposición.
Pois certamente que sí, Mar, é unha gran verdade como colofón a este relato. Xustamente, si non se adican recursos ao rural, de pouco valen as campañas publicitarias. Vale, continuamos con este foro, coa intervención de Antonio Rodríguez Corbal. Antonio defínese como o Toño de Lodoselo, o mestre de preescolar na casa, o mestre da bicicleta no CIP Rosalía de Castro, o da Carmen do CDR Oviso e Labrego. Bueno, pois Antón, con este currículo, hoxe tiñas que estar aquí a forza. Bueno, boa tarde. Comezar saudando a caras amigas. Encantado de estar aquí con vos, aínda que, bueno, é unha faena meter a un xa nestas historias. A ver se son breve, preparei aquí unha cousiña, son 10 diapositivas para contarvos un pouquiño o que facemos nós, non? Porque eu digo que non é algo meu, isto é patrimonio da comunidade. Os que nos criamos no medio rural e nos sentimos nenos dun pobo, decíamos que nin ti nin eu somos nada se ti e eu non somos nós, non? Pois por aquí van as cousas. Empezo con unha imaxe que é o que nós temos un pouco de invitación a vir a Lodoselo, é unha chamada á sensibilidade, porque ao final eu penso que somos xente con sensibilidade que nos organizamos para axudar. Non é máis que isto. Falo como representante do CDR Oviso, e o programa un pouco máis coñecido noso é o do Pobo Escola, todos coñecemos o dito estafricano, pero eu, sobre todo, falo desde a Limia, quero dicir que estamos aquí traballando, somos un grupiño de persoas, como hai en moitísimos sitios deste país, no empeño de mudar un medio rural visitable por un medio rural habitable, e alguén nos dixo en algún momento tedes que incorporar a esa misión, non chega que sea habitable, ten que estar habitado, e desde entón esta é a nosa función. Pero eu, sobre todo, falo desde o que aprendín en preescolar na casa e con xente que estades aí tamén, porque tiven a sorte de patear durante máis de un cuarto de século moitos povos, moitas casas e aprender da xente, non? E aprender que estamos falando de potencialidades, pero o cura da bicicleta aprendeunos que detrás de cada potencialidade sempre hai unha necesidade e esa é a mellor motivación, non? Porque ao final o ser humano síntese enraizado. Eu digo que estamos sempre na procura dunha nova ruralidade, pero non podemos perder as variables do espazo e o tempo. Na procura desa nova ruralidade estamos enraizados, digo, pois nunha identidade que me encantou, porque isto ademais fora unha portada de Irimia falando de Lodoselo, non? E traio tamén aí outra frase que a min sempre me axudou moito e que explica o que preparamos nos aquí. Esta vira tamén, eu penso que fora en Lugo, no CFR ou no CEFORE, nas reunións que tiñamos ali, eu creo que atopar isto ali nunha pizarra, que me parece xenial, que a imaginación non existe memoria fermentada. E claro, a referencia, decía, preescolar na casa é que o medio educa, e a referencia son os contos cos que nós chegábamos ás casas, e que mellor conto que a este conto que nos contaba un antropólogo, non sei se sería verdade ou non, pero el dicía, cando estaba estudiando unha comunidade indíxena,
que lles propuxo aos rapaces que botaran unha carreira e o primeiro que chegara a unha árbore, non, algo así era, pois que lle regalaría un cesto con froitas e doces. E os rapaces, en vez de botar a correr rapidamente, o que fixeron foi collerse da man, ir xuntos, e unha vez que chegaron ali, pois sentáronse e compartiron a cesta dos agasallos. E cando o antropólogo lle dixo por que fixestes isto? Eles dixeron esta palabra tan bonita que é Ubuntu, non? Ubuntu é como un de nós podería sentirse ben ou estar feliz se todos os demais están tristes mirando como é o premio ese, non? Ao final Ubuntu son racións de Cs, de non Cs, poño eu aí, non consumo, non competición, que son as Cs para as que nos educamos moitas veces, e si conservar, colaborar, confianza, compartir, coidados, comunidade, non? Neso andamos. Traía aquí que isto non é nada novo, isto é do século pasado que poño eu aquí, pois son traballos pois con outras comunidades autónomas que facíamos desde preescolar na casa, mesmo con outros países cos que estábamos en contacto, ata poño aquí unha materia do noso ben querido amigo Lois Ferradás que daba en Santiago, non? Familia, escola e comunidade. Esa é a nosa aposta, non? Normalmente vais asumindo desde a escola, vais asumindo o papel da familia. Eu poño primeiro a familia, pero bueno, familia, escola e comunidade. Pero case sempre ignoramos a comunidade. E é clave a comunidade. É un xogo de preposicións. Antes Xavier tamén falou aí dunhas preposicións. Nós dicimos que traballar para os demais sen contar con eles acaba sendo traballar contra eles. Ao final é aprender as preposicións para algo. El falou de outras 3 preposicións que me encantou a idea, non? Volvendo que xa está feito, porque está todo feito, eu recuperei e relín este libriño que fixeramos, pois eu creo que é do ano 2006, é feito pola Mesa Galega de Educación no Rural, aí estaban os sindicatos, a Asociación Sociopedagóxica Galega, Nova Escola Galega, a Coordinadora Galega de CRAS, e, claro, Preescolar da Casa. E vela aí, a contraportada é que pareceme que non hai nada que engadir. Eu non teño nada que engadir a eso que se pon aí, nada novo que dicir, nin dicilo tan ben como está aí. Ao final é a escola rural como comunidade educativa e cultural, é reivindicar o papel dinamizador, porque ao final é o axente de culturización no medio. Dese libro poderíamos coller moitas cousas, non? Eu simplemente collín aquí 3. A escola de Pantín foi, sigue sendo, aquela referencia que tiñamos, non? E aí vedes unha das frases que collín de Sabela, ou o Se eu fose de Antón Cortizas, non? Que era un... Por que me sacades do meu medio, impedíndome aprender o meu arredor? Por que empobrecedes o medio rural afastándome da miña casa e dos meus pais? Por que un continuo porqué deste artista que é o Antón Cortizas e o seu Tastarabás, non? E mira pa aí está a Alicia, claro, a nosa Alicia do Chirlo Merlo, que tamén puña aí o manifesto dunha nena soñadora, e ese... Tamén penso nos nosos maiores que se senten tan sós, como podían colaborar coa escola para ensinarnos moito máis do que eles saben e que, segundo din, a xente nova xa non aprende. A escola dos meus soños sería para todos os adultos que seguirían aprendendo e gozando da convivencia. Pero, bueno, calquera cousiña do que ven neste libro é algo para traer aquí. Xa saiu isto, pechan as escolas porque non hai nenos. O tamén amigo Jeromo desde Terra de Campos sempre decía, joder, abrídeas, abride a escola. Que ocorre? Aquí na miña comarca
E aquí na Limia convertiron as escolas en tanatorios. Con iso dise todo. No meu pobo preferiron reconvertir a escola en tanatorio que abrir unha casa niño. Afortunadamente abrimos tamén a casa niño noutro lugar. E dicía, non hai nenos. Bueno, pois nos anos que leva funcionando sempre houbo nenos. Mesmo a xente tuvo que engañar a administración no sentido, hai que estar aquí censado. Bueno, pois censas aquí incluso sin vivir aquí, pero a escola atrae a xente se funciona como ten que funcionar. O sea que a crise da escola non é a falta de nenos, é a descontextualización das aprendizaxes. E por eso é necesario un sistema formativo integrado. Non vamos a abundar aquí de por que unha relación escola-comunidade, nin traer aquí a Zubiri e a relación vital da que fala el persoa medio, nin de que toda persoa exerce influxo no medio e ao revés. Poderíamos falar da necesaria comprensión da comunidade pola escola e a comprensión da escola pola comunidade, pero eu creo que os que estamos aquí isto témolo claro e non imos a perder o tempo nisto. Falastes tamén xa, o que hai é un déficit democrático participativo, entón aí a nosa aposta foi e sería ser por a animación. E a animación, chamalle animación sociocultural, animación socioeducativa, a que vos que irades, como estrategia educativa e a escola como factor de dinamización local. Tamén non é inventar nada, isto todo está inventado. Tivemos a sorte de estar en contacto cas escolas isoladas en movimento, co ICE do Rui de Espinei, de Rui Canario. Todos conocemos a Tonucci, a cidade dos nenos, o tema das cidades educadoras, lemos a Jaume Trilla, as experiencias dos CRAS, eu teño que citar a Lodoselo, claro, o pobo escola. Que é isto? É convertir a nosa xente no que son catedráticos, porque foron quen de sacar, de vivir no seu medio, de vivir contextualizados, con esa idea que dicíamos antes, atentos a que os demais estean ben, que eso se trata, non só a estar ben nós. Pero bueno, para que me creades, aí temos a porta aberta, esperámosvos en Lodoselo, moitísimas grazas. Moitas gracias, Antón. A ver, xa nos ganas de ir a Lodoselo tan pronto poidamos. Un magnífico proxecto, seguramente longa vida. Bueno, coa intervención de Antón remata pois a rolda de relatores. Só me queda darvos as grazas a todos, aos relatores. Foi máis interesante, non podía ser todo o que dixeches. Recollemos todas as aportacións, a ver se somos quen de facer un documento á altura de vos. Sabemos que se leva moitos anos pelexando polo rural desde todos vos, de todas as organizacións vencelladas ao rural. Sabemos que é moi difícil conseguir algo, pero non por eso imos deixar de intentarlo. Así que, bueno, repito, moitísimas grazas a todos e boa tarde. Boa tarde, Isa. Boa tarde a todas. Parabéns polas intervencións e grazas por colaborar coa Confederación de AMPAs Galegas.